Hola, somos a Compañía de Teatro Panadaría. Hoy estamos aquí para convidarvos a que colaboredes co Festival das Bretemas. O Festival das Bretemas, que é un festival onde nos comezamos, programado con moito agarimo, dende unha óptica feminista, levando ali moitas mulleres creadoras e dinamizando esa vila, a vila de Ponteareas. Así que nada, vos animamos a que apoyedes o seu Verkami, que teñen aí con moita forza para poder seguir. Ui, nada, marchamos, nada, que temos actuación. Apoyado Verkami, no Festival das Bretemas. Veña.